Moi bo día. Nun tempo onde pensar e apostar por proxectos de traballo cooperativo, colectivo, que intencionadamente fuxan do individualismo ou se agochen en prácticas simplistas é cada vez máis necesario, resulta gratificante e aínda máis motivador voltar novamente a este instituto, o IES Félix Muriel de Rianxo, que tanto dá que falar sempre cando se trata de conxugar o verbo traballar desde a primeira persoa do plural, camiñando a par dos sustantivos compromiso e innovación, modificado polas frases preposicionais co ensino público e máis coa lingua galega. Non é pretensión miña impartir aquí unha sesión de morfosintaxe, evidentemente. Este é un acto de festa e de alegría colectiva, desde o orgullo e a fachenda vosa de amosar públicamente o resultado dun traballo ben feito que desde hai xa 3 anos non parou de medrar e medrar, conseguindo que os que estamos fora do centro permanezamos sempre atentas e atentos ao que se cociña no IES Félix Muriel, porque sabemos por experiencia que será sempre lección para tomarmos nota e aprender. Non quero pasar por alto o feito de que o proxecto de fomento do uso do galego presentado este curso, que a piques está de rematar, polo equipo de normalización e dinamización lingüística, coordinado pola vosa profesora Valentina Formoso, fose, máis unha vez, un dos 10 proxectos que entre todos os centros da provincia da Coruña conseguise a máxima puntuación pola súa excelsa calidade e, polo tanto, tamén a máis alta adxudicación económica. Asistimos hoxe aquí á presentación do labor deseñado dentro dun proxecto. Esta é a primeira premisa sobre a que me gustaría incidir. Un proxecto é un pensamento, unha idea, un designio de executar algo, un plan pensado, trazado, deseñado, sempre desde unha forte implicación persoal e profesional, e desde a necesidade de que existe un espazo, unha eiva, unha necesidade que cumprir. E xa sabemos que os proxectos poden acabar niso, nun simple proxecto, nunha vontade, nun desideratum. Non é o caso do que hoxe nos convoca. Aquí temos un proxecto real, visibilizado, graduado ao longo de 3 anos, que superou atrancos, dificultades, canseiras, inconvenientes e carencias para cumprir cun compromiso adquirido con todas e todos vós, coa comunidade educativa e eu diría aínda máis, coa educación en xeral e coa xente do noso país, a de hoxe e a de onte, pois o traballo xerado desde aquí, coa implicación de moitos dos que hoxe aquí estades e nos acompañades, é tamén partillado pola sociedade galega. Un traballo con froitos, unha regalía, é o que cada ano nos ofrecedes desinteresada e xenerosamente, vocabularios especializados e plurilingües, láminas descriptivas que axudan a porlle nome aos obxectos que identifican, recuperación e normativización do léxico do mar que corría risco de se perder definitivamente, un esforzo restaurador e de implicación colectiva que non ten medo ao pasado que fomos, pobo labrego e mariñeiro, pobo traballador, que nos explica deitados fronte ao mar, porque nos construíu nas ondas do mar, nas barcarolas, nas mariñas, e nos identifica e fala de nós como galegas e como galegos que somos. Presentádesnos en clave de presente, actualizador, moderno, un pasado restablecido en vocabularios ilustrados en soportes electrónicos, emitido en grabacións de vídeo e cortametraxes, contaxiado en positivas campañas efectivas, vinculando sempre a comunidade educativa e o contorno asociativo, empresarial e institucional, desde unha comunicación expansiva e interactiva a través da revista Bico da Ría e do blog O Castelo da Lúa, ou tamén do novo blog Ex Libres, que atravesou xa a ría de co CPI Cernadas de Castro de Lousame. A vosa solidariedade levou aquel traballo pioneiro no meu mar, na miña lingua, que partía do recoñecemento do propio, do local, do próximo, do mar e da lingua viva que vos habita, a traspasar fronteiras e abrilo ao mundo. Porque ser e traballar en galego, desde o galego e para o galego, tamén significa abrir unha ventá ao mundo e para o mundo. Abrindo portas en galego foi un camiño de ida e de volta, que demostrou, grazas a vos, que a nosa lingua a ninguén fai de menos nin tampouco de máis.
Simplemente nos axuda a estar como o que somos, nun mundo moi diverso, onde todos cabemos con naturalidade e sin complexos. Cos nosos acentos, cos nosos bailes, coa nosa regueifa ou co noso rap, coas nosas SMS e chats, coa nosa retranca, coa literatura e cos filmes de noso, coas nosas frases feitas, coa nosa geada e co noso seseo. Día a día, a mocidade de Rianxo facedes do galego a lingua da casa, a lingua da escola, a lingua do recreo, a lingua do traballo, a lingua do tempo de lecer. Convertéstela agora tamén en lingua viaxeira, porque a lingua non entende de fronteiras xeográficas nin de valados físicos. Acompáñanos sempre. Só temos que querela e facerlle un sitio á nosa beira para facela audível como os mellores altofalantes que somos. Facede escribe aquel lema de hai xa uns anos: en galego estamos no mundo. Facedes verdade a sentenza de que en galego sumades coñecemento, aprendizaxe, sabedoría, curiosidade, experiencia e medrades en valores que acrecentarán as vosas relacións sociais sempre desde a irrenunciável cultura do respeto. O meu agradecemento persoal e profesional a todo o equipo humano que fixo posible por converter en realidade este proxecto de innovación e normalización lingüística, premiado como un dos mellores, un conxunto de propostas xenerosas para coñecérmonos e repensármonos ao longo dos 3 últimos anos. O voso traballo non pasará desapercibido. Quixera rematar coa lectura dun breve poema de Manuel María que me lembrou sempre reiteradamente o voso traballo. Titúlase Canción da claridade das palabras. A palabra é a única chave que abre a nosa intimidade e pon a luz do sol e do luar a choída intimidade máis oscura. A palabra nomea e crea as cousas, pon orde no mundo e armoniza toda a creación. Cando prostituímos a palabra estamos invocando o demoníaco. E se deixamos morrer unha palabra, o universo enteiro dóese de orfandade e desamparo. Moitas gracias. Hola, bons días. Bueno, parabéns outra vez, porque hai 2 anos realmente foi impresionante poder ver o vosso traballo que ven a aportar outro feito moi interesante para todos os que levamos o gusto de estar a divulgar e facer que a cultura marítima galega seña máis conocida e non se esquenta, non? Como vos decía, hai 2 anos éramos perto de 40 asociacións que pertencíamos á Federación Galega por Cultura Marítima. Hoxe somos perto de 50. Estamos en Francia, percorremos toda a Península Ibérica, e que sepades que este traballo voso, que non sei por onde apañamos un feixe de láminas destas, pero que este traballo voso está tamén a ser espallado por todos os lados da nosa man, da man dos mesmos que, como vos, siguen a mostrar o seu interés porque isto non decae. Entonces, tamén deixarvos aquí unha mostra do traballo que dende a Federación se fai. Vos, para a vosa biblioteca, son 4 números da revista Ardentía, un que está dedicado aos barcos e ás xentes, outro ao mar e ás súas memorias. Cada un deles van 5 editados, ten unha temática concreta. Outro que está dedicado ás mulleres, que o mar tamén ten moitas mulleres. E o último está dedicado ao que é a nosa gran festa do patrimonio marítimo e fluvial, que é o Encontro de Embarcacións Tradicionais de Galicia. O ano pasado se desenvolveu en Muros e que, se Dios quere, non hai ninguna novedade, que podo decir que o ano que ven se desenvolverá en Carril. Nada máis. Moitas grazas. A seguir. Hola, bo día a todos e a todas. Eu, aunque parece un pouco repetitivo, reiterar, por suposto, a felicitación por este traballo a todos e a todas. Entendo que o Concello de Rianxo ten que ser unha cousa moi importante porque é dun traballo colectivo, de que eu quero pensar que casi todas as casas colaboraron, porque
esa recopilación de datos. Seguro que preguntachedes a todos os que a vos nos parecía que podían poder aportar algo. Nada, simplemente animarvos a que se realmente está rematado este proxecto, eu sei que tendes en cernes outro que seguro que vai ter o mismo éxito ou máis. Adiante e ánimo.